Outra vez vostede. Isto é como unha película, pero das malas. Supoño que quere dicir vostede é que ao final xa o coñecemos desde un principio. Agora vaime dicir o que quero dicir eu. Mire, é que ao final non hai que no cambie. Niso ten razón. E a súa muller estaba enferma. Nas últimas. Igual co meu home. Malas digestións. Ela igual. Foi todo tan rápido. A ela tamén. Ai. E iso que últimamente o meu home víase de maravilla. Más guapo que nunca. Ela igual. Comenzou a arranxarse ata para ir a compra. Era o que quería, que foran chándal a comprar. Non sei, pero tiña unha chispa que antes non tiña. E non sería vostede que ya foi apagando. E o seu marido que? Meu marido viaxaba moito por negocios. Xa. Pois ela non parecía a mesma. Xa nin bicaba igual. El sempre estaba á altura. Bueno, eu facía o que podía. Ai, ele era tan atlético, tan moreno. Oh. E ela era tan pálida. Sabe, dame a impresión de que xa nos coñecemos. Por favor, número 5735, pase pola porta 3. Ah, ese son eu. Por favor, número 6924, pase pola porta 5. Desde logo, en 2 horas a tecnoloxía alemá fai o mesmo que a natureza en 20 anos. Ai, Anselmo. Amalia. Amalia? Anselmo? Ela! El! Non somos nada. Mesturáronse! E os pidos aínda menos. Confundíronse! Branco e negro. Que di? Mire, ves os puntos brancos? Sí. Son os osos. A 1300 grados todo se evapora. E eses puntos negros? O cerebro. Se me permite, o seu home non tiña moito. E a súa muller tampouco. Ai, Amalia. Ai, Anselmo. Sabe que? Que? Que non aturo as salas de espera. Un café? De acordo. Pois imos. Vamos.